estamos de celebración, pero a parque tristes, moi tristes. Comento porque nós este ano facemos 40 aniversario, non? E nós sempre enfocamos desde a pandemia, nos ahora paramos en inverno, antes teníamos todo ano, ahora en inverno podíamos uns 3 meses de parón para preparar todo, e saber como é forza, non? E nós sempre enfocamos as nosas salidas en base á Pascua, a nosa Pascua, a Pascua desde Padrón. Claro. Xa que a orquestra que salí é dali e seguirá sendo dali. O ano pasado, pois, cadeu a Pascua en abril, salimos en abril. Este ano, cada Pascua en marzo, pois salimos en marzo. Sempre salimos un par de días antes para que nos colló a todos, sabes, e ter algo máis rodado, tal e cual, non? E cada foi a nosa noticia, que este ano que é o 40 aniversario, queremos celebrar Portugal, pois non vamos a Pascua Padrón. E por qué? Nos enteramos, non sabemos por qué. Parece ser que, bueno, pois, problemas de agencias, que, pois, fai unha agencia, outra non a fai. Non sei, é que hai remolo de todo tipo. Eu non quero saber, sinceramente non quero saber. Eu sei que a orquestra vai na Pascua 40 anos, porque, a ver, eu non son de Padrón, pero paso máis tempo en Padrón que na miña casa, porque ao final temos todo ali, non? Todo. A base da orquestra é dali, nós salimos dali, nós facemos todo en Padrón. E vamos a ver que esta vez, pois, non estamos en Padrón. É algo que nos doi moito, porque, jolín, no 40 aniversario non poder tocar na túa casa, no que te ve crecer, sabes? Pois, estamos bastante decepcionados nesse aspecto. Pero, bueno, esperemos que outros anos poidan contar con nós, pero sí que este ano nos gustaría fazer algo, jolín, algo especial en Padrón, coa xente de nosa, do pueblo. A verdad que nos, bueno, pois, sí que nos doi bastante nesse aspecto. Aparte que eso, que non o di un de Padrón, dio un de Santa Comba, pero que a Charleston Big Band asociouse sempre a Padrón e leva o nombre de Padrón por todos os sitios. Quero decir que eso tamén habría que... Nós, vayamos, onde vayamos, sí, levamos Padrón na boca. Si estamos en Asturias, somos a Charleston Big Band de Padrón. Estamos en Zamora, somos a Charleston Big Band de Padrón. Mira, digoche máis. Perdón, que tiño algo así de carraspeira. Sí, tranquilo. A día de hoxe, na orquesta non hai nadie de Padrón. Ainda que somos raro, non hai nadie de Padrón. O único que dá a ver a Susimo socio e xa non está no palco. Está na orquesta igual de socio meu, pero non está no palco. Pero nós baixamos da actuación, nos estamos tocando, eu dixei, pois, en Santa Comba, baixamos do palco e pregúntenlle, a calquera música, de onde sodes? De Padrón. Non dice, eu son de Santiago, eu son de Meaño, eu son de Ourense, non. Son de Padrón. Somos de Padrón. Sempre vamos Padrón por todos os lados. E, jolín, doi polo feito que isto xa falamos moitas veces é uma dos socios, de que ti vas a San Marcos a Noia e sabes que a París vai estar. Claro. Ti vas a Guadalupe, a Rianxo e sabes que a Gambarada vai estar. Joder, moita xente ven a Pascua Verón a ver a Charleston. Esta na Charleston non vai estar. É solamente, pois, por malos entendidos de quen organice isto. Non quero dar nombres porque ao final, pois, non vale a pena, pero de quen organice isto, pois, malos entendidos. É simplemente eso, que nós, pois, a verdade que estamos moi decepcionados nesse aspecto, xa non decepcionados, sino dolidos, porque ao final, se os da túa casa, jolín, non miran por ti, sabes? Pois que vai mirar, non? Claro, aparte que son 40 anos, levase sempre tocando, que un ano non toques, susto, o ano do aniversario, manda carallo, perdonando a expresión, non? É que foi o que nos deu de verdad, porque outro ano que é decir, bueno, pues mira, podíamos falar dos descanso de a Pascua, depois non pasa nada, non? Pois a xente que dá cosas máis frescas, que ao final en Padrón sempre levaron as orquestas do pueblo, non? E siguen levando, que este ano vai Grupo Atenas, vai Unión Fuerte, que tamén son de Padrón, pero diste, joder, que mal fixemos nos a Padrón, se nós levamos o Padrón por a nosa cabra de presentación é sempre, somos a Charleston Big Band de Padrón, vayamos onde vayamos. Sí. Bueno, pois que nos teñen así, que nos fagan esta, porque para nós é unha putada, sinceramente, falando mal e acabando pronto. Claro, é unha putada moi grande porque sí, é o noso 40 aniversario, temos todo preparado para na Pascua en Padrón facer algo especial. Non nos levan, pois teremos que facer en outro sitio. Sí, no, aparte que unha última cousa antes de terminar, que por exemplo, se ti levas todos os anos a Miguel Bosé, non sei, ou a Maluma, canta máis ou menos todos os anos parecido, pero unha orquesta varíase, isto non é excusa, unha orquesta vai renovándose cada ano, quer dizer, non é sempre o mismo, non? Sí, además que non é un pobo pequeno que diga, claro, así, hai un pouco de presupuesto, elevan cada ano 2 orquestas, hai un cartel enorme para na Pascua Padrón, por eso sempre repiten as do pueblo e traen cada ano algo diferente das da fora, non? Por eso fan, porque é un cartel grande, son
como 5 ou 6 días de festa. Uf, E logo, pois, bueno, digo, non quero darlle máis voltas, pero o sea, iso, pois, que facer saber que nós estamos moi dolidos nese aspecto.